Bueno, pois, esta é a sala, tal cual estaba no século XIX, é a distribución típica das construccións daquela época, dunha casa burguesa, eran unhas alcoviñas pequeniñas, onde só cabía a cama e a mesilla de noite, e daban directamente á sala. O dono da casa era mariño mercante. Entón, nunha desas viaxes que facía ao largo do mundo, comerciando de porto en porto, lle di a muller que vai a levar os dous fillos que tiña na casa. A muller di que non, que son moi pequenos, que non os pode levar, hai unha discusión, hai unha liorta entre eles, tal, e el se deita pensando que o día seguinte vai a levar os dous fillos porque ele é o jefe e os fillos teñen que conocer o mundo e tal. Entón, unha noite destas de tormenta, uns relámpagos impresionantes que entraban por esa ventana, iluminaban toda a sala. Ela, un día, desperta con esa tormenta, co ruido dos fogonazos, dos relámpagos, e ve no espello que hai ali, no espello central, ve reflexado a outra alcoba. E na outra alcoba ve que hai dous frades, un da altura do marido, outro máis pequeno da altura do fillo, apoyados nos pés da cama. Ela se levanta, se viste de luto, e tan pronto amanece, vai á casa do cura, e lle di que ten que facerlle unhas misas polo marido e polo fillo que acaban de morrer. O cura lle di que está tola, que como vai a facer unha misa de difuntos para unhas persoas que posiblemente estén vivas, que tal, ela se empeña en que hai que facer esa misa. Se fai a misa, pasan 2 ou 3 meses, e recibe unha carta de Filipinas dicindo que aquel día que ela vira o día da tormenta, que vira o marido e o fillo, se hundira o barco do marido, naufraxara na entrada da ría de Manila, e afogaran tanto o capitán, que era o marido, como toda a tripulación, entre eles o fillo.